A Deputación acolleu hoxe a reunión do xurado dos premios PEL as mellores iniciativas empresariais da provincia. 78 empresas da Coruña, entre as que se atopa unha da Pobra, e 2 de Noia concorren ao certame que se enmarca dentro do Plan de Emprego Local da institución provincial e repartirá 75.000 euros en premios. O xurado dos premios ás mellores iniciativas empresariais que convoca a Deputación da Coruña reuniuse hoxe na sede da institución provincial para avaliar as candidaturas presentadas ao segundo Premio Provincial á mellor iniciativa empresarial. Os gañadores do certame daranse a coñecer o vindeiro venres 23 de marzo nun acto que contará coa presenza do presidente da Deputación Valentín González Formoso, o deputado de Promoción Económica José Luís García e representantes do tecido empresarial da provincia. Así mesmo, o evento promoverá a creación de redes de networking entre todas as empresas candidatas que poderán dispor do seu propio stand informativo para dar a coñecer os seus produtos e servizos. Un total de 78 empresas da provincia presentaron as súas candidaturas ás 3 categorías coas que conta o galardón, dotadas con 25.000 euros cada unha. Mellor iniciativa empresarial nova dirixida a proxectos emprendedores con menos de 12 meses de antigüidade. Mellor iniciativa empresarial consolidada, destinada a aquelas empresas que conten con máis de 5 anos de actividade. E mellor iniciativa socialmente responsable, que premiará as empresas que contribúan ao crecemento sostible da provincia nos ámbitos económico, medioambiental e social. Os 10 membros do xurado avaliaron as candidaturas presentadas, seguindo criterios como a orixinalidade do negocio, a formación do seu promotor e o seu grao de innovación, a participación en redes de networking ou a implantación de medidas de RSC, entre outros. En canto aos ámbitos de actividade das empresas, destacan as dedicadas ás novas tecnoloxías da información e á programación informático, así como empresas de servizos de enseñaría e consultoría, comercio online e desenvolvemento de aplicacións. Tamén concorren a este segundo premio empresas dos sectores da alimentación, hostalería, cosmética e estética, educación, turismo e actividades de servizos sociais.